Boa noite a todas e a todos. O sábado que ven, o día 5 de xuño, recórdase o Día Mundial do Medio Ambiente. Velaí, por desgraza, a necesidade de recordar que iso, tristemente, é celebrar. Neste noso concello, imos indo a paso de boi pousón, cando nos referimos a moitas cousas, en especial neste caso, ao medio ambiente. É iso que, na estrada, posuímos verdadeiras excelencias a golpe de sistemas, de ecosistemas e de medios naturais. Ríos, regatos, montes, arboredos, reboredos, soutos, vales, greas, beas. Velaí todo un mundo que soñamos en equilibrada relación positiva. O noso concello constitúe unha comunidade de vida que hoxe máis que nunca debese estar acordo coa Declaración Universal dos Dereitos da Nai Terra. Velaí a estrada no mundo. Amigas e amigos, eu penso que sabemos moitas cousas, moitas que van mal, e facémonos do aquel de que, bueno, connosco non vai. Sabemos, pois, e non podemos disimular, que o noso planeta é un ser vivo, agora ferido. A Terra sofre unha febre constante que lle pode orixinar patoloxías perigosas e irreversibles, sen voltas. O aire que se respira é cada vez máis pobre en oxígeno e iso fai que a nosa nai natureza avellente antes do tempo. As arterias do noso planeta, ríos, mares, lagoas, fontes, etc., están contaminadas e infectadas, sen enerxía. Nós, os humanos, pouco humanistas e pouco humanizados, aceleramos tanto a cousa que por iso se di que a Terra lle fai falla unha irmán xemelga, posiblemente outro planeta, para poder seguindo o ritmo que vai. E polo mesmo será ben que pensemos en enfoques de vida, da vida como centro, biocéntricos. Desta forma, irmandaránse os nosos dereitos individuais e colectivos cos dereitos da natureza, ese lugar de aprezo onde se reproduce e onde se realiza a vida. A natureza ten valor por si mesma e non podemos vulnerar os seus dereitos. O que nós precisamos para vivir, iso que ten a natureza a ser compatible coa propia vida da natureza. Debemos revisar a ideoloxía do progreso, esa que anda por entre nós, a que asocia desenvolvemento soamente con medre económico. E iso non é, non pode ser. Os atentados á natureza, para ben aproveito duns poucos, sería meternos máis dentro, máis fondo, nas desigualdades. Pódense e débense crear empregos sen destruir a natureza. Para crear postos de traballo non hai por que destruir o planeta. Esa non é a lóxica de medrar. A lóxica pide que o fagamos medrando racionalmente, consumindo menos, producindo menos, volvendo a outros modelos de agricultura, usando enerxías renovables, relocalizando, reutilizando, reciclando, sabendo da importancia do cambio climático no que nos está realmente metendo un aviso de perigo. E así traballaremos menos, pero traballaremos todos. Necesitamos consumidores concienciados a consumo responsable. Debemos volver á natureza. Volver. Iso fará unha sociedade convivencial. Non fai falla volver ás cavernas. Basta con volver á natureza. Boa noite.